No TikTok pasamos por todos os estados de ánimo. Uns días estamos románticos. Palabras cookies en galego. Esquío, pochiña. Non me refiro ao presente do verbo esquiar. Esquíos famosos. Albín e os esquíos. Chip e chop. Dicir ardilla é un castellanismo e non é tan cookie. Esquío. Hai esquíos machos e esquíos femias. Porque unha esquía en galego é un camarón pequeno ou unha cría de calquera peixe. En galego non hai quisquillas, nin quisquillosos. Aquí somos repugnantes e cookies. Pero tamén sabemos anoxarnos, enfadarnos, incomodarnos. És unha merda, iso é o que és. Sinto dicircho, és unha bazofia. Non és competitivo, non és ninguén, non vas conseguir nada na vida. És un perdedor, sinto moito dicircho, é a realidade. Isto non é un xogo, nada é un xogo. Non vos asustedes. Este vídeo é unha versión en galego dunha frase viral en castelán do streamer galego El Xocas. Eu normalmente non teño tanto xenio. Pois si, escoitaches ben, con dous perendengues. Escollemos esa palabra a propósito, adrede, a mantenta. E por qué? Pois porque é máis elegante dicir perendengues que dicir... A próxima vez que me chames Ceci, arrincoche os collóns. Ou en portugués... Pero ollo, porque en portugués esa parte do corpo dos homes ten outro nome brutal. Tomates. Sí, tomates. Os tomates. Que non ia dicir? En portugués, ter tomates non só significa que tes un dos ingredientes básicos para facer unha ensalada, senón ter coraxe para facer algo. E tamén podes estar agarrado ou apañado polos tomates. Por certo, perendengues é un sinónimo de pendentes. Mira que perendengues máis bonitos comprei. O que pasa é que foi collendo outros significados. A ver se adiviñas onde tes a covacha. Covacha con V e non con outra letra. Non o pillaba! Para empezar, a covacha está na metade superior do corpo. E tanto os homes como as mulleres teñen covacha. Si, tú tamén tes. Ben, pois isto é a miña covacha. É o oco que tes na caluga, e non na nuca, que é un castellanismo. Se lle das a alguén un golpe ca man na covacha, estás lle dando unha covachada, que é algo parecido a unha pescozada. A ver, ensinádeme a vosa covacha. Veña, imos xogar outra vez a adiviñar a palabra escondida. A primeira, iso tan bonito que fabrica o teu cerebro. Moi ben, soño, como nos gusta soñar cousas bonitas. Seguinte palabra, iso tamén nos gusta moito. Andar de... Parola, claro que sí. Parolar, charlar de cousiñas sen importancia. Veña, imos ca seguinte. Esta é difícil, Moi ben, ruta. Ollo que ruta e rota non son o mesmo. Ruta é un itinerario e rota é un camiño que se fai na neve. Esta sí que é fácil, vale adiviñar a primeira. Fantástico, hostil. Veña, non te poñas hostil, que imos ca última. Imos facer isto para tranquilizarnos un pouco. Claro que sí, imos facer unha pasta. Moito me gustan os espaguetes. O TikTok tamén nos serve para demostrar que temos un idioma moi musical. Pola, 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 pola. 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 Polo, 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 polo. Polo, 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 polo. Polo, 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 polo. Pola, pola. O polo. O polo. Pola, pola. Ao final xa non sabes se pola, pola, o polo, pola, pola ou polo, polo. Digo xo eu.